era visto. Ola, amigos. Xa sei que esperabades verme facendo a miña clásica parodia de todos os anos da mensaxe real. Oi non. Este ano non a vou facer. En parte porque nunca me deixan acabala. E en parte porque a familia real xa non ten a pompa e esplendor que tiña antes destes anos. Así que imos de cabezas ao noso e aí vos deixo con estas 3 peripecias feitas especialmente en homenaxe a estas festas tan entrañables. Queridos Reis Magos. Arre, moito tarda este ano. A saber o que está pedindo. Que pida o que queira, que non máis que vai levar unha das cousas da lista. Se lle parece mal, que lle reclamo aos Reis Magos. A veces preocúpame que o nene ainda siga crendo nestas cousas. Pero por outro lado, é unha sorte ter alguén a quen botarlle a culpa de que non lle traian todo o que pide. Sí, non hai nada mellor con un cabazo de turco que cargue ca culpa das nosas miserias. ¡Ala! Xa está escrita a carta aos Reis Magos. Agora só falta agardar que me traian todo o que lles pedín. Ui, nené, non te confíes moito, que teñen que vir pola parte de Siria e igual os yihadistas lle decomisan o que traen, Oba! Que si un ano que si os yihadistas, outro ano que si Saddam Jesulín, ou que si Khomeini, ou Bin Laden. Pero que pasa? Eses tipos non poden vir por outro sitio menos conflictivo? Que non ven as noticias ou que? Bueno, vou que teño outra cosa que facer, que... Ala, veña. Vai pola carta, corre, veña, corre. Todos os anos o mesmo conto. Kevin escribe a carta aos Reis e agocha no cuarto. Nos lemos e compramos a cousa máis barata que puxo na lista. El despois leva unha desilusión criminal e botamos a culpa aos Reis. Unha tradición familiar destas festas, como a cada ano. Atopáchela. Ainda non. Miraches no caixón onde meto os porros? O caixón dos porros, sí, espera. Nada. Seguro que pensastes mal, pero non. O tipo gustalle roer pola noite. E para que non se encha de chilindradas e gominolas, Elvira mételle cousas ás nun caixón. Pero volvendo ao tema, non atopamos a carta. Vai a ver que son sacarlle. Ois, nené, é que lle pediches este ano aos Reis? E a ti que te importa? É unha cousa persoal entre eu e eles, entendes? Claro, normal, pero mira unha cousa. Non ahucharía a carta nun sitio secreto demais. Non vai a ser que os paxes non a atopen e non lle poidan levar aos Reis. Señor, pero é que desta vez, como non son nada profesionais, mandella por correo. Como? Que viste? Mandella por correo a nome dos Reis Magos a Oriente Medio. Malo será que desta vez non lles chegue, non? E alá fun eu, meter a man no buzón para recuperar a carta, con tan mala sorte que me quedou o brazo ali atorado. Unha vella que pasaba chamou a Garda Civil para denunciar que había un tipo intentando roubar o buzón. Que vergonza, Moncho, intentando roubar a correspondencia, que ti non tes principios, é que non respetas nada. Abonda, Lino. Ya está, Moncho non quería roubar nada, entendes? Só quería recuperar unha carta comprometedora que Kevin lle enviou aos Reis Magos. É iso certo? Claro que é certo, Lino, claro que é certo, entendes? Ás veces os nenos, na súa inocencia, mandanlle cartas xeas de odio aos Reis Magos. Cartas que marcarán o resto da súa vida. Non sei de onde sacou Puscas esa teoría. Se cadra o tipo está revivindo un episodio traumático da infancia. Eu que sei. E por que escribeu Kevin unha carta así aos Reis? Porque nunca lle trouxeron aquel balón de regulamento que pedía todos os anos. Éramos pobres e mamá facía moitos esforzos para sacarnos adiante. Efectivamente, trátase dun episodio traumático de Puscas na infancia. Meu pobre. Mamá! Tranquilo, Pusquiñas, tranquilo, xa pasou, vamos, xa pasou. Volvendo ao tema que nos ocupa... Que tema, Moncho, que tema? Hai algún tema máis importante que salvar a inocencia dun rapaz? Queres que teu fillo acabe como Puscas? Non, Moncho, non, iso nunca, Hai que interceptar esa carta. Son carteiro e sei como facelo. Onde vas? Salvar o Nadal e todo o que representa. Grazas, Lino. Grazas, de parte de todos os nenos do mundo. Lino saiu escopetado a correos, pero chegou tarde porque a carta xa marchara para a central, en Madrid. Fixeche lo que puideches.
E tamén quen contaba que para mandarlle a carta aos reis tivese que pasar antes por Madrid. Agora é imposible de recuperar. Moncho, para un carteiro non hai nada imposible. Dame as chaves do coche. Non pretenderás. Fixen un xuramento de facer todo o que este na miña man para que as cartas cheguen ao seu destino. Pero ese xuramento tamén serve para impedir que cheguen cando é necesario. Marxo para Madrid. Que Dios te bendiga, Lino de Lameiro. E marchou a Madrid. Pero cando chegou ali, a carta se marchara para Oriente Medio. E sabede lo que fixo? Colleu un avión para Damasco. Que arruntado. Carteiro e cabaleiro dos pés a cabeza. A partir dese momento, Lino converteuse no heroe local, na representación mesma do espírito do Nadal de Lameiro. Pero como que te secuestraron? Oh, secuestrado. Di que, como non ten barba, os terroristas yihadistas confundírono cunha muller e agora queren vender de bailarina exótica. Pero como confundiron a Lino con unha muller? Ben se ve que é un home. A ver, don Anselmo, eles que carallo saben como son as mulleres, que van tapadas de arriba a baixo que non teñen nin pa ver, coño. Dille que non se preocupe, que lle mando un xiro postal para pagar o rescate. Lino, todo solucionado. Sí, sí. Como que 20 euros, home, por favor, tan pouco. Que pasa? É o precio xusto. Lino tampouco é precisamente Sarita Montiel. Os terroristas do Estado Islámico, 20 euros tamén lles pareceu un rescate razoable para unha muller tan pouco agraciada como Lino. En calquera caso, o suceso non fixo máis que magnificar a lenda do mito. Neste momento estou na oficina de correos, o único que segue en pé no medio de todo este caos. Contei o motivo da miña viaxe alí, o xefe de correos, e abrazoume con lágrimas nos ollos. Despois foi a buscar a carta na saca. Oxalá que a fraternidade que nos une aos funcionarios do servizo postal se estendese ao resto da humanidade. Seguro que así se acabarían todas as guerras no mundo. Só que acabas de decir chegou ao corazón, Lino. É o que sinto, Puskas. Por que hai tanta xente? Non, reunión da Mancomunidade de Montes. Non me interesa, paso. Hasta logo. Finalmente, Lino e o seu colega Alí lograron interceptar a carta aos Reis Magos. E así, o noso carteiro volveu a Lameiro, onde foi recibido cos honores que merece un heroe do servizo postal. Está aquí, o carteiro real. Xa chegou o carteiro real. Aí está, mirado aí. Niño, bravo, campeón. Conta, carteiro, cantos moros mataches? Xa haberá tempo para batalliñas, dona Hortensia, agora estou de servizo. Moncho, Elvira, aquí está a carta que o vosso fillo lle mandou a Reis. Aquí está aberta. É que esperabas? Despois de toda esta peripecia non ia quedar sin saber o que puña a carta. Queridos Reis Magos, este ano non quero nada para min. Só quero que os de Lameiro estean unidos e que toda a xente dos 12 continentes do mundo se leven ben e teñan paz. Asinado, Kevin José. Déixame ver. Que bárbaro. Amigos, esta carta chea de boas intencións e de faltas de ortografía é unha auténtica lección sobre o verdadeiro significado destas festas. Noraboa. Que rapaz. Ben falado, don Anselmo. Ademais, aínda que os reis non a lesen nunca, os desexos de Kevin cumpríronse. Hoxe estamos aquí máis unidos que nunca, os de Lameiro. E Lino coñeceu un carteiro do Oriente Medio. E a mí trouxeronme este balón de regulamento. Ti cala e atende, moi ben. Ei, que facedes aquí todos? Que se queres co dos montes, non? Ei, e se a miña carta dos reis? Que faz ti con ela? Pois eu teño a porque... Porque os reis non chegaron a lela, Kevin. Trouxena de volta. Sabíao. Pa unha vez que non lles pido algo que vale cartos, van e non a len. Mira, somos incompetentes, sabía que xubilalos. Non, queres o meu balón de regulamento? Non quero teu balón, ni quero nada, meto no cu. Mira, a partir de agora vou deixar de creer nos Reis Magos. Acabaronse, a partir de agora, Papá Noel. Papá Noel, amor. Vou escribir unha carta para que se entere. Eches, a ver se esta carta a interpretamos antes de que a meta no buzón, eh? Que remedio. O mellor Nadal do mundo.
Pois eu xe chantei o eucalipto de Nadal de todos os anos. A recenda casa, a caramelo da tose que dá gusto. O seu mañá vou sacar as bolas. As bolas, as de cores, para poñer por aquí, e despois que chego nada al cando queira. Non sabedes a última. Desta sí que nos comeron as papas. Que pasou? Choupañentos. Non sabedes o que tal fixeron polo Nadal? Mataron a todos os nenos, como a Herodes. Era visto. Algún día tiña que pasar. Moito peor, Puscas. Aquilo está precioso. Máis bonito que vin nunca. Cala a boca, Lino. Precioso. Estás falando da choupana. Xa, sei que uns emigrantes que viñeron da Alemanha puxeron os cartos. Como dixeron aquilo, Moncho? Luces preciosas, postos de artesanía, músicas pola rúa. Mirade, fixen unha foto con móvil. Serán desgraciados. E onde nos deixa quedar a nós isto, Moncho? Na merda. Déixanos na merda. Eu con eucalipto cativeiro, con 4 caralladillas, e eles mira o que montaron, meu home. O mellor Nadal do mundo, Moncho. E só o fixeron para humillarnos. Pois xa sabedes o que hai que facer. Hai que ir ali e prenderlle lume a todo e xa está. Veña. Non, para que non podemos, non podemos. Como que non podemos? Non, home, non. En vez que está todo nevado, que llevas prender lume á neve. Home, hai que explicarte todo, Moncho, carallo. Ei, Chelino, e como carallo farían para que nevara na choupana? Nin idea, Moncho. Pero cartos e tecnoloxía alemana, se sabe. Malditos bastardos. En Lameiro somos moito de ir cada un polo noso lado. Menos cando se trata de artellar estratagemas para ir contra os da choupana. Aí sí, aí unímonos todos sen condicións. Pois a proposta das amas de casa era facer a cabalgata de Reis todos os días empezando mañán. É iso que interese ten. Home, elas dicían de cambiar o rei Baltasar todos os días. Sei que en Carballo hai uns morenos guapísimos e iso que eles que non chama pola xente. Pois eu sigo apostando pola idea do boneco de neve que cobra vida e acompaña a un neno orfo. Kevin, os bonecos non van ter vida. Deixa de pensar en milagres, Bueno, porque o dis ti e xa está. Non, é por iso. Pois hai unha película super preciosa que hai un boneco de neve que cobra vida e faise pai dun neno orfo. Nene, aquí non hai neve. Ai, iso é certo. Oh, pois... Se cadra, estábamos pensando nunha clave máxica demais, pero de súpeto apareceu a dose necesaria de racionalidade. Sabedes o que é o Nadal? Un invento do Corte Inglés para vender máis cousas. O amor familiar, a amizade, a solidaridade. Que é todo iso? Palabras, palabras. Xa, como Selma, logo que facemos, Celebramos o Nadal a pausa ou discutindo entre nós. Non, temos que facer unha aposta forte para convertir o que sería un Nadal vulgar nun Nadal extraordinario. Entón, regalos. Bueno, regalos, amigos. Non, amigos, amizade, verdad, don Anselmo? Demo a mercado. Solta, Puscas, caramba! Compañeiros, se queremos facer que este Nadal sexa o mellor Nadal das nosas vidas, temos que invertir cartos. Cartos, moitos cartos, luz. Bombillas de cores. Luminosidade, que non se vexe a lúa, que non saibamos se é de noite ou de día. Luz, luz que nos ilumine a todos. Por cousas como esta é don Anselmo un empresario de éxito. Por ter visión de futuro. Guiados por él, decidimos invertir todo canto tiñamos na mellor iluminación de Nadal que xamais se vira por aquí. Non habemos de ter cabalgata de reis ou nin cotillón na noite bella, pero que luces, amigos, que luces! As 4 da mañá, brilla, as 4 da mañá, mira como estaban todos. Nin a panorama, hasta estás en focos. As rúas abarrotadas, as tendas cheas de xente, os bares que nunca había un alfiler. Éramos toupas, Moncho. Mira ti, que fácil era coller o camiño para sair do atraso. Só tiñamos que poñer luz. Iso que era? Iso é o cuadro de Kevin. E non mira moi lanzado. Ai, sí que deslumbraron as luces. Grazas ao noso novo ritmo de vida, 24 horas aberto, a Kevin curaron de inmediato no centro de saúde. Unha maravilla.
Estábamos metidos no gasto eléctrico, a cousa non quedou só na iluminación. Digo eu que a estas horas ben podían parar co chisme ese, ou polo menos baixarlle o volumen, digo eu, Elvira, é o Nadal que eliximos. Tense que escoitar e ver desde toda a provincia. Moi ben, que se escoite, pero vouche dicir dúas palabras. Bing Crosby. Ese sí que cantaba ben as panxoliñas. E tiña atrás unha orquesta de negros tocando o trombón. Non tanta pandeireta, nin tanto chascarraschás. E aínda quedaba a guinda. Pepe o Chispas, o pirata eléctrico máis grande desta parte dos Hayas, vai facelo empalme cunha torre de alta tensión. Van ver agora eses choupañentos. Van ver... Espera, Pepe, espera. Sei que xa está no alto da torre, que vai facer unha conta atrás como cando botan os foguetes á lúa. Dalle ahora, Pepe, dalle. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arriba todas! Todo seguro que foi un mal contacto. É o que ten a alta tensión, que é moi traicionera. Ase o problema desta casa, home, que debe ter unha instalación obsoleta. Non é nada, tranquilidade. Nun minuto está a luz de volta. En todo o lameiro. A ver... Xa veredes. Tampouco está tan mal así, non? No. Ata non se ven as tearañas do teito, hasta o local parece mellor local, verdad? Sí, a verdade é que sí, mira. Están as de rosiñas encantadas. Bueno, aparte non se escoitan as pansoliñas, que de ti que tamén axuda, Pois, digo eu, mentras agardamos novas de Pepe, por que non tomamos algo? Aí unha botella de... Sí, señor. Veña, va. Aí, pasas, polvorones. A ver, sí, celebramos nada. O Chispas está no hospital medio carbonizado e nós quedamos ás escuras 2 semanas. Ao principio houbo caras de mala uva e xuramentos de todo tipo, normal. Pero despois empezou a pasar algo curioso. Resulta que baixo a luz das candeas a familia parecía máis familia e ata o inútil do meu fillo tiña máis graza que nunca. E o bar de Puscas en televisión, sen o run do congelador e sen o regusto rancio dos callos, mellorou ao 100%. Ata invitou a casa a 2 voltas. Por non falar de que as noites con Elvira a luz do candil... Ui, que maravilla, amigos. Foi o mellor regalo de Nadal que tiven nunca. E así foi. Segundo contan, na Choupana fixeron 1000 burlas de nós e aínda temos pendente un xuizo por atentar contra a rede eléctrica. Pero sabedes que? Impórtame un carallo. Impórtame un carallo porque foi o mellor Nadal da nosa vida. Entre candea e candea podíamos ir á praza, ver as estrelas do ceo. Facedeme caso, amigos. Deixádamos de tanto lucerío, porque unha candeíña de nada, unha vela xa chega. Bo Nadal. Poña un pobre na súa mesa. Son uns detalliños de nada para dar ambiente. Para dar ambiente. A xente nova, que sodes uns depravados, viciosos, e non tedes nin idea das tradicións de Nadal. Non como a miña tía Purita, a de Soria. Ela sí que tiña unha tradición ben bonita. Que poñía? Un Belén? Un Belén, por favor. Iso é unha importación modernista italiana. Non, diso nada. A miña tía Purita o que facía era sentar nas ceas de Noiteboa un pobre, un galego, na súa mesa. Esas cousas xa non se estilan. Por desgraza, porque era unha tradición ben bonita. Sentábase na mesa e comía o mesmo ca nós. Oh, que gran ostentación facíamos da nosa riqueza. Eran outros tempos. Eran outros tempos e cambiaron para peor. Moito para peor. Oh, que taimados eran. Por favor, sempre decían gracias, señoriña, gracias, señoriña. E os nenos dábamosles vareadas e burlábamos deles. Ai, que tempos aqueles. Ai, Ui. Empeñouse en que teño que levar a casa a cear un pobre en Noiteboa e non hai quen llo quite da cabeza. Pois leve a Elvis ou a algún dos outros ecuatorianos que hai. Sí, home, sí, que va? Xa sabes como é mamá. Ela só quere producto nacional. Non, ten que ser un pobre galego. Que pareza un pobre galego. Eu estaba pensando en levar a alguén que se faga pasar, que se caracterice por pobre. Home, pois vai ser difícil atopar alguén así,
Non sei, Moncho, non sei. Esa persoa viviría naturalmente a corpo de rei. Comería todo tipo de mariscos, bebería todo tipo de viños, blancos, tintos, claretes. Comería turrón blando, turrón duro, caviar, champán, Moncho, caviar. Todo tipo de marisco. Todo tipo. E viño branco, e tinta, clarete, como nas bodas. Tinto, clarete, como nas bodas. Pero eso, caviar sí que non sei o que é. É unha cousa carísima, Moncho. Só para elexidos, para xente exquisita. Moncho, naturalmente, esa persoa, ademais de estar tratado a corpo de rei, tería o meu agradecemento eterno. Sí, pero canto de agradecemento exactamente? 500 euros, Moncho. 500 euros. É tratado como un gran señor. Moncho, quen se pode negar algo así, Quen se pode negar algo así no Nadal? É claro, convenceume. Cartos e comilona fronte ao bacallau con coliflor que ceamos sempre na nosa casa por noite boa. Normal. Que tradición de merda é esa do pobre na mesa? Por favor, tradición bonita do Nadal e a de Lameiro, A de ir cantando panxoliñas polas casas. Sí, señor. Cousa máis bonita e tan nosa, Puscas, arráncate. Dale. Jingle bells, jingle all right. Happy birthday to you. Happy birthday. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a ribbons of Babylon. Pero xa seguiredes ensaiando, home, cantando, tranquilos. Eu, mentres, vou gañar uns cartiños e vou cear como a un marqués. Que máis se pode pedir, Que máis se pode pedir? Home, Moncho, pois ha de pasar unha noite tan especial coa familia, coa xente que queres. Kevin e Elvira, que din, Non reparei neles. Seguro que habían entender. Só era cuestión de buscar o momento axeitado. E xa non queda nada para o Nadal. Teño que ir mercar o bacallau para facelo con coliflor, como todos os anos. Que ben, e así podemos estar todos xuntos como sempre. Que máis se lle pode pedir? Se cadra podíamos pensar en pasalos separados algún ano destes, non? Por exemplo, facer a noite boa en agosto. Que o turrón está moito máis barato, carallo. E por que íamos facer algo así? Un día íamos estar mellor que todos xuntos. Home, pois na casa de don Anselmo e dona Hortensia, por exemplo. É porque ias querer estar con eles e non con nós. A ver, nene, marisco a tomar polo saco. Turrón brando, turrón duro, viño branco, viño tinto. E páganme. É unha oportunidade que non podo perder. Calquera faría o mesmo no meu sitio. Eu non. Nin eu. Papá, por favor, quédate con nós en noite boa. Xa está decidido. Moi malo tomaron. É que lle vou facer? Non podía perder esa oportunidade. E por fin chegou a noite boa. Atopei isto no fallado e xa o puxen para ter máis pinta de pobre. Moncho, por que non o pensas só? Papá, por favor, queda con nós, que é mellor que pasar un Nadal en familia. Ai, mellor, toda esa comida, viño, todo ese luxo e aparte pagando ben. Pero iso é mellor que a nós. Non, por favor, non me igual, non penses neso, nene, por favor, vai ser unha noite normal. Xa comerei unha centola ou dúas por vos. Vale, é caviar, moito caviar. Se xo que sexa iso. Ala, bo Nadal, Non chores, que vinciño, non chores. Bueno, mamá, estarás contenta. Xa tes o teu pobre sentado a túa mesa de Nadal. Oh, que alegría, Anselmito. Veña, come, dalle de comer, Anselmito. Que coma o que queira. Veña, come. Chucha as cabezas. Iso mesmo, veña. E dalle de beber, que beba. Que se emborrache, para que despois baile como unha polichinela. Veña. E cambiar, Anselmito, dalle cambiar. Iso é algo que nunca probaches na tua vida, é carísimo. É un luxo. Veña. É un luxo, é exquisito, Eso, Moncho. outra Proba cucharada, caviar, proba caviar. Veña, caviar. Emas de esturión. Oh, veña, Isto xa non me gusta tanto. Claro, normal. Tengo padal atrofiado con tanta pobreza. Veña, come, segue comendo. E despois os doces. Agradécenos se queres, Logo os doces indicanores de boñar algo exquisito. Estaba todo moi bo. Tiña que aproveitar a comer esas cousas tan ricas. Pero, no fondo, non estaba contento de todo. Empecé a darme conta de que me faltaba algo. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna buy the ribbons of Babylon. Daddy cool. Nós vimos de cantar panxoliñas por aí. Foi unha boa noite, A verdade é que nos tiramos menos cousas que o ano pasado. Pero a xente non sabe valorar a arte, entendes? Vos que tal? Para nós, en Moncho, unha noite triste.
Eu boto de menos a papá. A ver, non vos poñades así. Xa sei que imos facer, Quedamos a cear. Imos pasar a noite boa con vos. Home, eu tiña pensado pasarla só, Si, é verdade, eu non teño nada que facer. Viña, digo que si, veña. Viva o Nadal! Nadal, campana de Nadal, alegría, vai. Hola. Hola, que... Hola, Elvira. Dixéronnos que Moncho ia pasar o Nadal con don Anselmo e a súa nai pola comida e polos cartos. E non é que viñamos burlarnos, nin nada diso. Só viñamos saudar. Xa sei que ti tes moi boas intencións todo o ano ata en Nadal. Pois claro, muller. E bueno, xa que estamos, papar algo tamén, non? A bailar, sevillana. E sabedes o que me faltaba, amigos? O calor humano. Decateime de todo o que renunciara por culpa do luxo. Come, home, come. Veña. Sí, Come, Moncho. claro, come. Deanos las grazas, se quere, pola nosa caridade. Viva, non hai nada máis gracioso que un pobre borracho. Eu agradezo de corazón, pero non teño ganas. Non che gusta? Queres que traíamos outra cousa? Está todo moi bo, pero é que este non é o Nadal que eu quero pasar. Como? Pero se ti nunca poideches tomar destas cousas, nin permitiste estes luxos. Non sei, nunca me fixo falta. Eu isto non o quero. Desculpando, grazas por todo, pero isto non vale nada. Nada. Pero que dis, inconsciente, que dis? O Nadal de verdade é estar cos que un quere. É cos que ama, que a xente coa que vive todos os días de redor. Boto de menos o bacallau con coliflor da miña Elvira. A ilusión do meu Kevin. Ese é o que boto de menos. Un Nadal con amor, rodeado dos que un quere. E non isto. Perdoade, desculpen, pero isto non é o Nadal que eu quero. Moncho, como te atreves a falarlle así a miña nai? Con esa Cala, soberbia. Anselmito, cala. Este pobre home ten razón. Nos somos felices. Con que? Con todo isto? Non nos vale de nada. Feliz é el. Que xa o pasa ben con nada, estando xunto cos seus. Iso é a felicidade, Anselmito, non nos, que estamos os dous sós, entendes? Non temos nada, Anselmito. Sí, mamá, ten razón. Veña, vaite cos teus. Podo marchar? Sí, vaite ese feliz, ti que podes. Que teñan unha boa noite. Marchaba feliz para a casa, pero velos así, tan tristes, deronme unha pena. Dona Hortensia, don Anselmo, se aceptan unha humilde invitación, a mí gustaríame que viñeran pasar esta noite boa con nós, a nosa casa. Para comer coliflor con bacallao. Sí, é o que temos. Non temos todo isto, pero a mí gustaríame de corazón que viñeran. Ti estás seguro, Moncho? Segurísimo. E alá fomos. Que tan contento ia. Aquí me tedes, familia. Ao final decidín vir. Pero ti non querías unha cea elegante con marisco e con esas cousas. Nós só temos bacallau con coliflor, E non o cambio por nada, Sen vos non era nin Nadal, nin era nada, por favor. Quero vos, familia, quero vos moito. Estou mellor aquí que ninguna outra parte trouxe. A dona Hortensia, a don Anselmo tamén. Que alegría, Moncho. ¡Qué bien, papá! Last night the DJ changed my life. E así pasamos un Nadal feliz e puxamos uns ricos na nosa mesa. Os agasallos son un pouco miserentos, pero apreciamos o voso esforzo. A ver, miasma, se estamos de festa, invita unha copa, digo eu. Ou que pasa? E de comida que tedes esa miseria, dei. Van a ver, non protesten tanto, dona Hortensia, por favor, Espírito de Nadal, home, alegría! Alegría!